Pediríamos que nos repitades as que está, porque xa pasou Nacho a todos os concelleiros, todas as que hai. Vale, para darvos, digo... Vale. Bueno, no, creo que non traigo moitas repetidas, porque xa non se contestan. No, pero non. Xa hai como... Vale, ben, penso que... Pero nuestro deber es estar aquí. Todos nos queremos ir. ¿Qué pasó? Eu perdí. No, pero es nuestra obligación. Perdón, es nuestra obligación. Traer los juegos y preguntas son nuestra Perdón, obligación. quen queira levantarse pode levantarse agora mesmo e marcharse, Ao mellor ten que facer, ao mellor hai que preguntar por que se marcha a xente. Vale, antes de empezar a poñer calificativos. Manolo, antes de insultar hai que preguntar. No, sí, pois non sei por qué, porque non sabes o motivo, Manolo, vale? Non sabes o motivo, Manolo. E como non sabes o motivo, igual tes que calar. Manolo, a falta de respeto foi vir os plenos, como vimos, telemáticos, sin que estuveredes aí. E que tuveramos que pedir nós que polo menos que se encendera a cámara cando votamos. Ben, quero dicir, o sea, o último que pode defender o Pachi son eu. Pero estuvemos aquí durante 6 horas, e vos estabades donde quixestes. Pero salía Onde quixestes, porque a cámara estaba apagada e non sabíamos se estaba apagada. E pedimos a Nacho que encenderan esa cámara para votar. Bueno, que eu saiba é a primeira vez que pasa isto porque alguén se levanta do pleno. Porque levo aquí 8 anos e vi levantarse a todo o mundo, E faltar da cal e ter que marchar compromisos de traballo, etcétera. Xa está ben, Manolo. Veña, Sofía. Tranquilo no, que tú te tuveches que marchar moitas veces por cousas de plenos, Nunca. Veña, Manolo, por favor, que estaba ao teu lado, home, que estaba ao teu lado. Por favor, Manolo. Veña, que hai a xente que quere ir comer, por favor. Manolo, me cago en... Vale, xa está. Ben, penso que... Sofía, perdona. Penso que temos un problema serio cas ratas, porque así o manifestan moitos veciños e veciñas da vila, que, según eles, viñeron a falar con vostedes primeiramente e despois, bueno, pois cansos de agardar, saíron os medios e puxeronse en contacto con nós tamén. Hai moitos, están queixas dende Auceira, dende Flores, dende Mesego, dende a Rúa Fardel, bueno, e moitos máis, non? Entón, bueno, penso que se xa teñen as queixas terán algo preparado para canto antes actuar, porque, bueno, é bastante desagradable, non? E máis nestes momentos nos que estamos. Este, que é o da falta de limpeza, de beirar rúas, cunetas, fincas e demais, pois tal vez o anterior teña relación con isto, non? Se non se limpa, se non se está pendente de que os propietarios das fincas pois limpen, teñan as fincas en condicións, pois eso é realmente desagradable e un nido de ratas, nunca mellor dito. No rural, con respecto á limpeza, están, pois, bueno, moi decepcionados, pois, porque din que o plan de limpeza que tiña o Concello no rural era limpar o día antes da festa e como este ano non hai festa, pois xa non se limpa. Agardo que non sexa así e que, bueno, pasen a limpar canto antes porque non podemos seguir abandonando o rural como estamos facendo. Seguimos na mesma liña e pídolles, por favor, que voten man e arranxen o camiño dos arrieiros. Todos podemos ver como está ese camiño, porque ademais pois está nas redes, é público, non fai falta ir ao camiño, non ir ali e que poidas chegar ata a fonte porque unhos veciños a limpan, pero a partir de aí pois está non só con falta de desbroce, sino tamén con falta de mantemento, porque caen os muros. Entón, o que falábamos no punto do convenio ca Confederación Hidrográfica, se nos vamos agora a invertir X miles de euros ou X millóns de euros como se teñen invertido e despois non nos mantemos, pois é un pouco tirar cos cartos. E ademais non nos podemos olvidar que somos unha vila turística e que a imaxe que damos os nosos visitantes pois penosas tendo estos camiños da forma que o temos.
porque a xente, pois, cando consulta aquilo que pode ver no Carballiño, consultao nas fotos, é moi atractivo e realmente é así, pero se non ten un cuidado e un mantemento, chegar ali dá volta para atrás, non? Entón, tiñamos que aproveitar hoxe máis que nunca que estamos vivindo, a pesar de, por o tema do coronavirus, a xente pois evita o turismo de playa, de masificación e aposta pola natureza e o turismo rural, entón, bueno, poderíamos aproveitar un pouquiño e ter todo isto en condicións. Seguinte, vai enlazado co anterior, dende principios de ano que presentamos unha moción relativa ao parque etnográfico e a situación na que se atopaba, onte mesmo comprobamos que isto sigue igual, desbrozouse daquela maneira, cambiouse un barrote da ponte e o resto siguen as cintas de protección civil nas pallozas, as pallozas o teito sen palla, entre o muiño do Anxo e a Maquía desbrozouse e hai un burato importante que se alguén mete ali un pé pois podese mancar, deberían arranxalo canto antes. O acceso ao muiño, o que é a beira do río, está completamente aberta e o mellor, se hai, como din vostedes nas redes, que hai tanta afluencia de xente, pois mirar de que xeito se pode, voltar máis seguro. E, igual que co camiño dos arrieiros, non? Si queremos convertilo nun motor turístico que dinamice a nosa economía, pois a imaxe que pode dar esas escaleiras que suben a Pena dos Namorados, pois é lamentable, pero é que esa imaxe non leva 2 días, leva moito, moito tempo. Si tú coñeces, porque ademais a xente que non coñece, pero coñeces, vas por detrás, máis do mesmo, as barandas rotas, mal desbrozado, en fin, que eu creo que debemos esforzarnos un pouquiño máis. Outros veciños de outra zona, que neste caso son os de Corzos, piden un maior mantemento dos seus viais, porque senten que están abandonados e ali hai baches así fochancas, e con eso de que non sabemos se é de Maside ou é do Carballiño e non se dan posto de acordo entre os dous concellos e demais, pois que lle teñen as rúas cheas de fochancas. Unha curiosidade que temos todos os veciños e veciñas do Carballiño é pois cal é a función dos bancos que se colocaron na rúa Venezuela, esos 3 bancos que se colocaron a ras de bordillo, mirando para unha parede, e se cumplen cas medidas de seguridade, porque claro, ese banco a ras de bordillo, se tú te sentas e te reclinas así para atrás, se pasa un coche cun retrovisor, probablemente che leve a cabeza, probablemente, non sei, o mellor vostedes comprobaren que cumplen cas medidas de seguridade e agora os bancos van a ras de bordillo, podeu ver calquera que pase por ali. Ademais, sorpréndenos que hai a parte dos bancos, unhas papeleras novas e sabemos que na nave hai un montón de papeleras novas ali almacenadas, entón, creo que si en cada rúa do Carballiño hai unha papelera distinta, pois o mellor ali tamén se podían colocar as que hai na nave que están perfectamente, e se non repoñelas no parque porque tamén están rotas. Outra pregunta, houbo algunha irregularidade no procedimento de contratación dos barredores? Porque non, penso que teñen 9 reclamacións en riba da mesa por favoritismo. Entón, se non é así... O tribunal é funcionario da casa, non é ningún político. Pero digo que esas noticias son bastante desagradables. Vale. O da Xunta de Portavoces, non sei se xa o teñen, como decía antes, xa contestado ou non. Dixo que os que eran anteriores que xa os iban contestar ou xa estaban contestados. A min é que non me chegou a resposta de ningún. Entón, como xa le va dicindo que xa están contestados hai un montón de veces, porque dende decembro de non sei cando... Pasou no Nacho, creo que foron 6 plenos, non? Nacho. 4, 5, 6. Eu quero repetir porque me parece que
e así o vou a facer hasta que isto se arranxe, que é algo moi urxente e moi importante. E vostedes están facendo o mesmo que co teito do lavadoiro de Toscaña. Vamos a ver, temos un serio problema cos accesos da Nacional 541, o pabellón de deportes, a residencia da terceira idade, o centro comarcal, a fonte do Cornuval. Esa é unha zona, o cruce de Toscaña, é unha zona moi transitada, e máis transitada sería se tuvesen unhas condicións seguras, e non as ten. Trouxose a pleno unha moción, porque o RACE dixo que era un dos tramos máis peligrosos de toda España. Eu pregúntome, que máis necesitan? Vostedes, a ver, presumían de ter contacto directo co señor Ábalos e co PSOE de Madrid, non sei, ou non teñen cobertura ou xa lle cortaron as comunicacións, non o entendo, porque isto non é de onte, nin de antes de onte. E repito outra vez, o sea, os rapaces e as rapazas camiñando por esa estrada, sin iluminación, sen seguridade, os maiores, non sei, iso é o que lle preocupa a vostedes, a seguridade e a saúde dos veciños e veciñas? Pois é igual de grave morrer atropellado que morrer de coronavirus, entón non entendo, Os veciños e as veciñas síguense queixando porque hai unha limpeza viaria moi deficiente. E o tema dos contedores é un escándalo, porque aparece de todo fora dos contedores. Entón, penso que no momento no que estamos, ver un contedor desbordado, e hai fotos, porque vostedes entendo que as coñecen, nas redes de goteros da residencia, que xa era o que nos faltaba por ver. Entón, bueno, sí, eu entendo que a xente pode ser irresponsable ou é irresponsable, pero é que a vostedes correspóndelle pois tomar as medidas oportunas e limpar en condicións. E agora estamos nun momento que non só hai que limpar, sino que tamén hai que desinfectar. Os camiños da Veracruz seguen igual, espero que os arranxen antes da chegada do inverno, senón despois, pois xa non vamos a poder arranxalos, porque xa é todo aquel un barrizal. Sabemos algo da Casa da Xuventude, do centro comarcal, a ordenanza do servicio de conciliación, non sei se xa teñen un informe feito, se van a explicar algún día como vai a ser, porque, bueno, ahora, claro, xa non adaptaron a realidade anterior, ahora temos unha realidade nova, pois decidirán non sacala, como non abrir os columpios. A xente queixase moitísimo polas mascotas. Cada vez queremos que todo este máis limpo e máis desinfectado, e as mascotas seguimos coa mesma problemática. Non sei se vostedes poden facer algo, queren ou o van a facer. Ben, eu vou a facer un rogo encarecidamente, que non se pechen as instalacións deportivas este ano, porque temos a problemática que temos, e se vostedes non van a abrir os parques, nin van a habilitar zonas de ocio e demais, só nos faltaba que no mes de agosto nos pecharan as poucas instalacións que temos. Entonces, pídolle, por favor, que deixen dentro das mínimas posibilidades que lle dan os rapaces disfrutalo. E por último, e xa remato, quero saber se o virólogo que os asesora díxolles que nos sentáramos aquí nesta mesa todos xuntos, codo con codo, máis de 4 horas, compartindo micros, bueno, eu teño un para min, compartindo micros, tocando a mesa e quitando as máscaras para beber, tocándonos a cara e demais. Entón, se vostedes están preocupados, tan preocupados pola saúde dos nenos, eu teño 2 fillos e o mellor cando chegue a casa contaxios e despois van ustedes e din que contaxaronse porque a nai é unha irresponsable e quere abrir os parques infantiles. Moitas grazas e nada máis. Grazas, Sofía. Bueno, pois vou comezar con este vía crucis, porque isto de facer rogos e preguntas é unha outra vez para non recibir resposta. Por unha cuestión do que ven de pasar, creo que debo comezar por aí. O alcalde pediríalle de verdade que se controle a ira, o odio e os problemas máis alá do que está pasando, porque eu aquí, despois do que levamos visto neste pleno, que o que máis indigno o grupo de goberno sexa que un señor que é doutor se teña que marchar,
Bueno, pero hubo quen dixo que era unha vergonza e hubo quen dixo que tamén se quería marchar. Aquí cada un é libre de entrar e marchar. Bueno, os comentarios oíronse do seu grupo de goberno. Eu insisto, hoxe, e non o xulgo, aquí... Pido disculpas a... De acordo, porque eu, hoxe falta Argimiro, supoño que por motivos laborais, todos estivemos de acordo, non pasa nada. Eu xa estuve aquí cando alguén tuvo que marchar a cenas a Coruña, non pasou nada, non pasa nada. Aquí cada un levántase cando necesita. Para eso, sobre todo unha persoa que é doutor e non cobra un soldo e non vive desto. Alguén se preguntou se ten que ir traballar ou facer alguna cousa. Ao mellor ten unha ausencia dun paciente. Saben vostedes? Claro. Hai que controlar a ira. A ira é importante. Ben, miren, agora falando de rogos e preguntas. Eu xa non vou preguntar como en todos os plenos se nos van responder en algún momento. Eu, señor alcalde, anunciámoslo varias veces, fomoslo prolongando, a ver, vostede prometeunos despois de Navidades, na próxima xunta de voceiros, a próxima semana, non se nos resposta absolutamente a nada. Está vulnerando un dereito básico e legal que é o da información, pero que aparte está dando moito que pensar, porque moitas das cousas son moi sinxelas, e cando non nos queren dar a información é porque teñen algo que ocultar. É así de sinxelo. Porque senón hoxe en día gestiona e un clic para que teñamos acceso a moitos expedientes, non lle dá gana de facelo, que temos que pensar? Que non respecta a oposición? Pode ser. Que oculta cousas? Pode ser. Pero mire, había aquela canción de Presuntos Implicados que era Como hemos cambiado. Este documento que teño aquí, señor alcalde, este é un escrito que asinou vostede o 19 de abril de 2013, que remitimos o Grupo Socialista na oposición á Valedora do Pobo porque o señor Marnotes non nos daba información. Acórdame ben. Acórdase ben, verdade? Anos e medio, sin ela. Sí. Bueno, pois, mire, que comportamento tan pouco democrático, e que oscurantismo. E claro, pois mire, este escrito está asinado por vostede, eu vou no copiar, voulle mandar a Valedora do Pobo, tal cal. Vou cambiar a súa asinatura pola miña, para que vexa. Non sei cal era o pecado logo de Marnotes e por que vostede o pode facer e quedarse tan ancho. Vostede ten a obriga por transparencia, xa non ca oposición, porque moitas das cousas que preguntamos aquí son cuestións que preocupan os veciños e que nos preguntan os veciños e que nos trasladan os veciños. Voulle facer lectura de todas as que imos mandar xa a Valedora do Pobo porque son reiteradas case dentro do primeiro pleno. Non se nos remiten as actas da Xunta de Goberno local. Seguimos sin ver ningunha. Pedimos os informes dos pagos con reparos de intervención da obra da Alameda do ano pasado, e non se nos deron. Pedimos saber por que e quen decretou que había que mover unhos bancos na rúa principal. Seguimos sin contestación de ningún tipo. Pode ser calquera, é que nos vale a contestación de era para isto, era para outro, pero nin eso. Pedimos informes de por que a empresa que limpaba nos días previos ás eleccións municipais a rúa principal rematou o xusto 24 de maio antes das eleccións. Non se nos ensinou o contrato, non sabemos se que se contratou até esa data, se que era unha cuestión para que chegara xusto o día das eleccións, cando quedou o resto da rúa principal se limpar. Pedimos en reiteradas ocasións, xa teño aquí as datas, pero non as vou ler para non prolongarme, os pregos e o estudo económico que o alcalde anunciou públicamente que tiña para a privatización do lixo e a limpeza viaria. Dixo vostede en medios de comunicación que estaban. Preguntamos varias veces, e non se nos contestou, por que se contrataron empresas para limpar a Galiña Azul e a Praza de Abastos cando neste concello hai unha lista de contratación de traballadores temporais para a limpeza de edificios municipais. Pedimos e preguntamos xa en varias ocasións e queremos saber se se perdeu a subvención da aula CEMIT deste ano. Nós xa sabemos que sí, que se perdeu unha subvención máis, igual que a do Obradoiro e outras. Pedimos varias veces que queremos ver o expediente das subvencións directas do ano pasado, porque como é tan malo que Baltar de os cartos a dedo e sin criterio ningún, tamén creemos que aquí e queremos saber a ver se realmente é defendible o criterio co que o goberno do Carballiño repartiu nin máis nin menos que cerca de 300.000 euros. Pedimos 3 veces, esta non dúas e non 3, acceso ao expediente de cancelación de débedas, cando se lle cancelaron unhas débedas a uns cuantos porque sí, mentres outros se lle reclamaban porque non, que se iniciaron todos os expedientes no mesmo mes, cando había xente que estaba fora e iniciou o expediente. Esa información non debe ser tan difícil de dar, é facer un clic a un expediente, senón temos que pensar que se oculta algo en recadación. Ben, solicitamos todos os informes de intervención sobre facturas e reparos. É algo que antes ou despois imos ver, pero, bueno, se queren tensar a corda ata o final, pois xa a Valedora do Pobo, un xuiz ou quen sexa, determinará, como sempre, que a oposición ten dereito ao acceso á información. Pedimos un documento que acredite porque que condicións que deu a cambio a empresa que estuvo ocupando toda a semana da festa do pulpo do ano pasado a Praza Maior con 4 coches. Se hai un acordo de ocupación de espazo público e unha ordenanza, ten que haber algo que o acredite. Se se lle dá a amigos, primeiro que se lle ofrece a amigos do Carballiño. Pedimos as contas desglosadas da festa do pulpo do ano pasado. Como este ano non vai haber, en teoría, a pesar de que se dixo que aí va a haber sí ou sí, ahora se di que non, ahora se di que o mellor, pois igual temos que agardar un ano máis para telas. Pedimos tamén que se nos deran os ingresos das escolas deportivas do ano pasado, os ingresos específicos que fixeron pais e nais para apuntarnos nas escolas deportivas.
Pedimos copia de todos os expedientes de contratación de persoal do ano 2019. Por suposto, nada. Incidimos, isto xa está na valedora, non o mandaremos moitas veces, en saber, que antes creo que comentaba Lidia, se aproveitou este tempo para arranxar as eivas de seguridade que hai no Parque Infantil de Alameda. Sería o colmo que despois de telo pechado, sin edie, cando abra, ainda haxa que facer as obras. Pero, bueno, encaixaría no modus operandi. Pedimos tamén información sobre os famosos ferros de calistenia que hai no parque, nas Barcias, 8.000 euros aqueles ferros, calquera que vaya polas Barcias pode ver. Queremos ver información, xa sabemos que eso é da Mancomunidade Turística, pero queremos ver que aporta o Concello e demais, e depois xa pediremos información á Mancomunidade Turística. Despois, queremos información, se pedímola xa en repetidas ocasións, sobre o proceso de legalización dos verquidos da EDAR. Sempre se nos di que se nos vai a facilitar, pero nunca se nos facilita nada. Ben, despois hai unha cousa que quero, hasta aquí o que imos remitir á valedora, non son poucas, non son poucas, e creo que algunhas solucionanse en menos dun minuto, pero bueno, é cuestión de vontade ou de transparencia, que se fala moito dela, pero despois non se practica. Miren, case todo o que levamos falado esta mañá, ou prácticamente todo, está vinculado co COVID. Aquí falouse de crear unha comisión, aprobouse crear unha comisión de seguimento. E a min preocúpame moito, e creo que non son o único, que a Comisión de Seguimento do COVID, quen toma as determinacións aquí, quen decide se se fai ou non festa do pulpo, se se abren ou non os parques, se vai haber ou non programación cultural e como se vai facer, aquí xuntan vostedes a 15 ou 20 hostaleiros e son os que deciden todo. Non se chama as asociacións veciñais, non se chama a oposición, non se chama os comerciantes, non se chama... El Concello se reunió con 20 hosteleros e decidieron la programación cultural. El Concello se reunió con 20 hosteleros e decidieron hacer ou non hacer festa do pulpo. Eu da taberneirocracia esta que estamos vivindo aquí non o vexo. E xa lle digo, xa lle adianto, que non vayan correndo, que saben facer moi ben, os bares a dicirlle, este espazo común queren vos foder, queren acabar con vos. Non, porque hai hosteleiros moi profesionais, e hai hosteleiros que saben respetar as normas, e hai hosteleiros que realmente merecen todo o apoio que se lles poida dar. E gustan que os hosteleiros participen, pero non que sexan os únicos. Non que sexan os únicos. Entonces, como digo, apoio total ao sector da hostelería, igual que apoio total ao sector do comercio, que apoio total aos autónomos, que apoio total a todas as empresas. Iso é o que hai que facer, e non que decidan, insisto, 15 ou 20, que non son todos os hosteleiros do Carballiño, non se enganen, que non todos están de acordo cas decisións que se toman, incluso algúns dos que veñen. Ben, volvendo ao acordo que tomamos no pleno, creo lembrar, do 12 de maio sobre a modificación de crédito, fixos algunha xestión para a contratación dun logopeda? Hai demanda e hai necesidade. E aprobárase, por unha petición específica que fixamos desde Espazo Común, e aprobárase, poñan en marcha para que non se perda este ano. Fíxose algo con respecto ao plan de emprego? Fíxose algo con respecto ao plan de emprego, que se aprobaran 80.000 euros para que foran máis urxentes aqueles fixáronse por decreto de alcaldía e para que fora máis rápido? Avanzouse algo neso? Ben, é necesario acometer, penso eu, seguro que se está facendo en algunhas zonas, pero eu recibimos moitas queixas de outras, entón sería necesario acometer un bacheado do rural agora no Brao, porque sabemos que no inverno non se pode facer. Temos queixas de moitísimas zonas, por exemplo, no Freixo, en Partovia, eu estuve ali personalmente e aquelo é moi difícil de transitar, e como a eso podía nomear, seguro que vostedes saben aínda moitos máis sitios do que sei eu, entonces planifiquen un asfaltado do rural, non se esquezan del ata que volte a haber eleccións. O mesmo pasa cando lle prometemos cousas aos veciños de Corzos en reunións. Hubo unha xuntanza, creo que no Colexio Vila do Arenteiro, e os veciños prometeronse un montón de arranxos, e desto de facer ano e medio, siguen esperando. Entonces, volte a reunirse con eles, explíquelle o que se vai facer e cando se vai facer, por favor. O que non se pode decir sempre que sí a todo e despois non cumplilo, porque eso xenera moito desencanto. Hai un poste, que xa falamos del moitas veces, na cima de Curros Enríquez, na confluencia con Marcelino Parrondo, que é un pecado de perigoso, de imaxe, de todo. Ese poste hai que retiralo de aí. E se hai algún problema con algunha compañía que ten enganchado un cable, hai que requerirlle inmediatamente que o retire. Isto xa falara con vostede, lembra, señor alcalde? Xa fai 3 meses tamén que o falara con vostede. Entonces hai cousas que para retirar un poste non podemos votar 3 meses. Ben, cando se van a poñer en funcionamento os pivotes de Flores e Arrega? Se van a poñer, se non está previsto poñerlos, pois non pasa nada. Pero foi unha pena porque quedaron postos. Pois foi unha das últimas cousas que fixen eu antes de sair do goberno, vai facer 2 anos. Vai facer 2 anos. Se non se queren activar ou non se poden activar, hai que explicarlle aos veciños, porque lembra, señor alcalde, o Concello de Seguridade fai xestos, pero daquela non estaba. Foron a acordo cos veciños. Eso pediron os veciños, xa, por eso. Eu sei que estuveron con eles, pero os prazos van pasando. 2 anos. Están instalados,
O sea, quedaron postos. O único que había era que xuntar os veciños e darlle os mandos. Estaban os mandos nalgúns casos. Sí, quedaron os mandos nalgúns casos. Sí. En 2 anos non se entende. Pero bueno, o mesmo que as cámaras da Alameda. Que este o parque infantil pechado non quere decir que aquilo non sexa un fervedoiro de nenos entre os chucherías, as cafeterías, etc. E ali non hai control ningún de seguridade. Se non se activan as cámaras, por favor, polo menos pinten os pasos de peóns. Pinten os pasos de peóns, porque se quitaron os taxis, pero ali siguen pasando coches continuamente. Ben, falaba, creo que xa tamén Sofía, é necesario e aprobámoslo en pleno e hai que poñerse a elo, porque son cousas que levan tempo, pero son importantes, e son as típicas que se despois pasa algo, todos nos botamos as mans á cabeza, hai que facer plans de seguridade que o xefe de policía local tiña comezados, é dicir, hai que retomalos, para a travesía, para a avenida de Compostela, para a travesía 25 de xullo e para a estrada de Ribadavia. Témolo falado en moitísimas ocasións. Ben, transporte público. Aquí aprobamos 20.000 mocións, eu casi xa penso que non vale a pena falar máis, porque agora mesmo que está pasando na estación do Carballiño é responsabilidade do Partido Socialista que goberna en Madrid. E síguenos quitando trens. E a xanela sigue pechada. E non avanzamos nada, señor alcalde. E o gran logro que se conseguiu desde aquí, con tan amigos que somos do presidente de Renfe, do presidente non sei que, do ministro, foi que nos puxeran un mecánico nuns trenes do século XVIII. Eso non é suficiente para o que demandan os veciños. Falando de demandas, de acordos, de demais, eu quero saber como queda o da Casa da Xuventude, porque ahora trasladouse, creo, a aula Cemita a biblioteca, non? E entón a Casa da Xuventude, que tiñamos un acordo de que iba a ir ali temporalmente ata ir, vai ir ali tamén. Vai ir ali, vale. O sea, que a Casa da Xuventude vai se facer, pero cando? Porque o acordo está a punto de cumplir un ano. Xa logo é maior de idade. Xa preguntei pola comisión do COVID, xa preguntei se era prioritaria. Outra pregunta que ven de vello. Xa están registrados os terreos da fábrica de papel a nome do Concello? Ainda non? Bien, seguimos. O expediente da taxa do lixo de Arcos, aquí outro día dixose que non estaba paralizado. Despois a uns veciños, señor alcalde, vostede dixolle que sí. De verdade, imoslle volver a requerir o informe por escrito para que nos diga por escrito se está paralizado ou non. Non é tan difícil, non se pode estar mareando a perdiz eternamente. Mire, lín unha vez unha frase, non sei onde, que di que con mentiras se pode chegar moi lonxe, o carallo é despois volver. Entón non se pode estar enganando eternamente os veciños de Arcos, porque ao final o que teña que sair vai sair, ou antes ou despois, ou se sabrá cando vostede deixe de ser alcalde, dá igual, pero vaise saber. A verdade non se pode esconder permanentemente. Aquí dixose yo que había claramente a todos. Vostede aquí dixo que estaba paralizado, vale, dixolle que estaba paralizado. Despois aquí no pleno, non, cando Pachi lle dixo que viñera o interventor ou a tesoureira a confirmalo, vostede dixo que non, definitivamente que non estaba paralizado, que estuvera mentindo. Dixo yo que hai, cada vez lle di unha cousa diferente. Ese é o problema. Dígalle a verdade dunha vez e xa está. Bueno, falando de grandes ideas, a quen se lle ocurriu colocar así os bancos da Rúa Venezuela? Eso é un pecado. Non sei, xa non imos pedir un informe da policía local ou tal, porque non fai falta. Calquera pode ver que son unha barbaridade perigosísimo. Retírenos, poñanos de outra maneira, e se do que se trata é de que non aparquen coches, pois poñan máis maceteiros ou máis pivotes ou que sexa, pero non poñan bancos, porque se senta ali un neno, unha persoa maior, e pode haber unha desgracia. E creo que é unha obviedade que non hai que explicar. Ben, hai un problema cada vez máis acuciante de ratas, sobre todo en zonas do rural, pero en Mesego creo que son conscientes de que é grave e hai unha persoa que está denunciando permanentemente. Falar ca empresa de desratización para que faga unha actuación puntual non é tan custoso. Eu non sei se xa é unha cuestión de orgullo ou de capricho ou de que a señora non lle fala como vostedes queren, pero non me parece que sexa tan difícil solucionar o problema das ratas en Mesego. Vamos a estar moi pendientes deste tema e agardemos que non se deixen levar unha vez máis porque que non lles baila a auga non ten dereito. Mire, no pasado pleno trouxemos unha moción para falar da residencia de tempo libre. Era antes das eleccións autonómicas e aquí todo o mundo vendeu que sí, que xa está, que temos un acordo, que van vir uns campamentos, que se vai abrir. Bueno, a realidade é que do dito ao feito volta a haber un treito. As traballadoras da residencia libre, vostede sabe, o señor alcalde, vanse para casa o 18 de agosto. Entonces, tanto a PP neste caso como a PSOE hai que pedirlle que se volte a cumplir ese acordo e o Concello de Carballiño lembre que ten a posibilidade de xenerar demanda. Busque grupos que poidan vir a cubrir ese oco. Xa está arranxado. Está arranxado? Penso que sí. O sea, vostede pode garantir que a partir do 18 van seguir traballando? Mañá quedei con elas para garantizo. Perfecto, perfecto. Entonces, De todos os modos é o que pasa, oye, si cae o grupo que caeu é polo COVID,
contagios é por Ben, ben, polo que sexa, pero aquí, antes das eleccións, estaba arreglado e agora non está arreglado. Esa é a realidade. O grupo estaba e botouse abaixo. Ben. Non o digo eu, nin é cousa miña. Pois habrá que ter unha... Consellería que se comprometeu en eso. Habrá que ter unha cosa... Sí, pero vostede... É por licor. Escoite, señor alcalde, pero vostede vendeu moi rápido no periódico. Que quen sacou a nota de que iba a estar a residencia a tempo libre aberto e tal, na región foi vostede. E despois saliu o PP, foi vostede. Quero dicir, se estamos para cando hai que vendelo, tamén tenemos que ter responsabilidade de cando se complica. Xa está, non hai nada que debatir. Se vostede me di que xa o ten arranxado, perfecto. Mire, aprobouse unha moción aquí, como a tantas outras, para tentar recuperar a feira do Carballiño. Sabe que hai conflictos con postos, sabe que hai comerciantes que pagan os seus impostos no Carballiño que se queixan. Sabe de que casos lle falo porque os coñece como a min. Sabemos que son difíciles, pero comezouse a facer algo. Non entendín ese xesto, eso que botarlo a Diego, a Rosa... Ah, Rosa, vale. Empezouse, vale, esa era a pregunta, se empezou a facer algo. Bueno, pues agardemos ver a Rancho pronto. Estou rematando xa. Como está a situación do asilo? Nos pedimos os estatutos do patronato, que tampouco se nos facilitaron. Non nos temos aquí. Non nos hai, pois habrá que pedirlos. Están colgados na xunta, nas fundacións. Está colgados na página... Bien, pois entón xa os veremos ali. Como está a situación? Pois, as monxas estas van se veñen outros, basicamente. Non ten volta a decisión? Non, penso que é un tema interno deles. De acordo. Como se chama? Bueno, de vocación, basicamente. Son moi maiores e non hai... Porque o Concello forma parte do patronato, quero dicir, algo podría ter que dicir, non? Sí, digo que é eso, basicamente, o problema. Vale. Ahora, teño dúas preguntas para rematar. Xa metemos un escrito para pedir a información. Agardo, constame que os sindicatos tamén, máis de un, que se solucione o erro, esquecemento, olvido, torpeza ou o que sexa, de decir que ya vamos pagar productividade aos traballadores do Concello máis expostos ao COVID e que non se lle paga aos barredores. Nin os xardineiros, nin os de obras, pero sobre todo os barredores. Estuveron todos os días a pé de rúa mentre os outros estábamos confinados. E non se lle paga aos barredores logo. Eso é moi difícil de explicar. Constame que houve unha mesa de negociación onde se recoñeceu que era un erro. Ahora podense facer os dignos, podense facer estirarse, encollerse, facer o que queiran, pero recoñeceron que fora un erro, porque seguiron ao pé da letra as indicacións que lle deu un determinado sindicato que parece que é quen está marcando a política laboral do Concello. Así de fácil. E nin sequera o revisaron, nin sequera o complementaron. Entón, nós o que lle pedimos é que fagan xustiza e que complementen eso. Non lle quiten a nadie, poñan ya ese. O sea, que decidiron que os que levaron, vostedes entenden que o merecen, que eu non o poño en dúbida en absoluto, tamén o merecen os barredores, tamén o merecen os xardineiros, e tamén o merecen outros servizos. É moi difícil de explicar por que xente do mesmo servizo, facendo o mesmo horario, tendo as mesmas funcións, cobrou unha cantidade e outra. É moi difícil de explicar. Pero, bueno, efectivamente, ao final, son decisións súas. Eu, personalmente, considero que é unha absoluta injustiza non pagar aos barredores se supostamente se premia os que estuveron máis expostos ao COVID. Pero, bueno, non se rematei. Esta xa fixen antes, así que xa rematei. Nada máis. Moitísimas gracias, feliz agosto e vémonos en setembro. É que o problema de o extenso das preguntas é que son moitas como están sin responder e sin arranxar os problemas, pois son moitas, ese é o problema. Digo porque polas expresións de algún concelleiro. Queríamos preguntar se xa se expuxo aos veciños da Rúa Saleta as modificacións que se fixeron no proxecto, porque se había planteado, se fixeron a promesa de un proxecto concreto, ao final vai a mitad do proxecto, modificado, tal, e queríamos saber se xa se explicaron as modificacións de dito proxecto. Tamén, pregunta reiterada, expediente sancionador da empresa Innova polos 6 meses de atraso nas obras, que como está, se xa se fixo, bueno, como está ese tema. Un informe sobre as rúas Aquilino Sánchez que voltan a estar fundidos. Isto tamén é reiterado porque cada pouco, como volven a estar fundidas, pois xa preguntamos o 3 do 11 do 19, pedímoslo por escrito a ver se en algún momento aparece sin que teña que ir a Valedora do Pobo. Registramos escrito tamén para que se resolvan as inundacións no Barón de Seoane. Esta tamén é outra que vai xa a Palombo. Tamén, entre os bacheados que pedían do rural, pois temos reclamacións en Pol de Piteira, tamén na Rúa Castelao, aínda que do casco,
bueno, pero rogamos que se faga eso, un plan de bacheado, pois eso, para todo o que se pode, o que necesita agora mesmo, porque estamos no verano. E tamén o arranxo prometido para a Rúa Ourense, que xa fai moito tamén que o comentar o alcalde en prensa e falara deles en distintos medios, por un gran importe, pois para cando vai a ser. Eu quería saber que pasa cos constantes afundimentos da avenida do Balneario. Onte volvían estar arranxando un afundimento no mesmo sitio. E a maiores xa hai outro socavón novo un pouco máis adiante. Entonces, se isto vai a ser, estamos no verao, non quero saber cando cheguen o inverno e as escorrentías das augas que baixan. Si hai algún plan para resolvelo, se se vai a asfaltar a chapuza que quedou toda dos baratos ou vai quedar todo así en cemento ou como van a facer. O fundimento da rejilla que está ali, que siguen os coches metendo ali, cando algún coche tamén chegue ali e deixe unha roda ali, pois o millor tamén. Outro burato que hai na baixante xusto na avenida do Balneario da Rúa Brasil. Hai un buratiño pequeno que outro día caeu un señor ali no medio da carretera por meter o pé ali onde o paso de peóns tamén. Esta é unha que tamén xa vostede prometeu que iba a arranxar xa hai meses nun medio de comunicación, nunha destas preguntas que lle facían a vostede en directo, a tapa da alcantarilla de Marcelino Parrondo, que está dada a volta. Como vemos que debe ser moi complicado de arranxar, xa lle dixera un veciño que a súa nena meter ali o pé caeu e por culpa diso dixo que ese mismo día quedaba arranxado e ainda sigue ali. Nos consultámoslo a un experto porque debe ser complicado e dixeronnos que non había que facer un plano para resolver eso. E o grado de execución da moción para catalogar e actuar nos edificios abandonados. Iso tamén, a ver como para cando vai. E o grado de execución da moción para construir parques para mascotas. Pasos de peóns na confluencia entre Fernández Pousa e a Carreira. Se se van a resolver en algún momento, se se vai a facer, porque aparte os rebaixos da acera están feitos. Non. Porque Non o deixa facer a policía. O sea, todo o mundo cruza por ali, están feitos os rebaixos da acera e non se vai a facer o paso de peóns. Desaconsellano, porque colles velocidade e non miras. Digo che informe, podes volvo pasar. Colles velocidade no cruce? A pé, e non miras. E colles velocidade a pé? Eso di a policía, vamos. Vale. Ten a súa lógica. Vale, non. Pensei que colles velocidade en coche, pero a pé é a primeira vez que vexo que colles velocidade. Bueno, hombre, sales da casa que a mitad xa me ten pasado, de pasar apuros con xente. É moito máis seguro que non haxe paso de peóns. Claro, é que... Exactamente, é o que lle estou dicindo. O que di a policía. Non, era ironía, Paco. Non, habrá que buscar unha solución, pero se hai máis tropelo ali, algúns collerán máis Isto é peóns. increíble. Bueno, volta a ver... O informe policial, tú sabes como funciona. Oye, non. Igual que o tema dos pasos de peóns da Alameda que comentaba o meu compañeiro, volta a haber un problema coas liñas continuas da Uceira do Barón, que estas cousas hai que resolvelas e mantelas, porque, bueno, en fin. Limpeza de beiras rúas na avenida de Compostela. Isto que falábamos antes, hai zonas do pobo que ainda están sin limpiar. Falo de broces, hierbas e demais, non só de limpieza de limpieza. Solicitamos limpieza e posta en marcha das fontes públicas, porque co calor que está a facer non viña mal tal, mesmo a da pista vermella, se sabemos que se limpiou, se en algún momento se vai a arranxar ou vai a quedar así por séculos. Tamén preguntar se se fixo a limpeza dos sumidoiros, porque co calor que estamos pasando, se ven unha tromba de auga, bueno, xa sabemos o que pasa. Veciños de Miomás que demandan un contenedor, tamén queremos saber se xa se resolveu ese tema do contenedor de lixo de Miomás. Tamén que se arranxe dunha vez a marquesina no Barón e se lle poña a luz, que é o primeiro que se entra pola estrada e ali todo está a escuras, e a marquesina cunha imaxe lamentable. O alcalde quedou de poñer unha brandilla de seguridade na zona da Uceira, ali onde as casas, ao pé das casas, e puxo esa brandilla, pero agora casi é de menor de seguridade que antes, porque non rematou ata o final a brandilla, co cual a xente, en canto escurece un pouco, pensa que ten brandilla e non a ten. Entón, o lógico sería deixalo ata o final, leválo ata o final.
Aumentar os columpios na zona infantil de Arcos para cando alá acorden a abrir os parques infantís é unha petición que non sei se se vai a cumplir. Limpeza da maneza nas estradas das parroquias, que xa dixo que tiña un plan que se execute canto antes, polo visto. As facturas de Joga co mesmo número teñen dúas facturas co mesmo número e distinto importe. Non sei a que se debía eso, non nos destes a resposta, non sabemos se foi un erro ou que foi. Os plans de conciliación do Concello, que non sei para cando van a estar os plans de conciliación do Concello, non sei se pensan que co campamento que para 17 nenos xa cumpliron cos plans de conciliación do verán, casi darlle as gracias a todas aquelas empresas privadas que acollen a moitos nenos, moita cantidade de nenos xa ademais de todas as idades, porque só dá cobertura o campamento a certas idades, e os demais tamén teñen que conciliar, os que teñen nenos pequenos tamén teñen que conciliar, e se non damos outras opcións, pois agradecerlle e rogarlle que, bueno, que axuden todo o que poidan as empresas que están solventando esta situación pois aquí no Carballiño, pois que lle presten a súa axuda xa que eles están axudando os veciños. Hai un plan para cando comece o curso escolar, ou vaise facer porque a que se ven encima non é pequena. E cales son as condicións para outorgar as prórrogas a un traballador que chega a idade de xubilación? Xa preguntamos en distintas ocasións e queríamos saber para que as condicións sexan para todos iguais e non haxa susceptibilidades. Como está prometido o regulamento para a nomenclatura de viais, para cando se vai a hacer, se se vai a facer, se se vai por fin otorgar unha rúa a Tupino e a Chiquilín ou como está eso, é unha promesa máis desas que quedaron no aire. Cando se vai a convocar a comisión para a renovación do centro de saúde? Esta debe ser como a comisión do COVID, que debemos estar esperando a que remate para convocala. A beirarrúa do centro de saúde leva pechada ali onde o centro de saúde con unha cinta de protección civil desde hai semanas por unha colmea que xa hai máis dunha semana que non está, pero sigue a cinta ali. Entonces non sei se... Nada que dicir de protección civil. Bueno, pero non lle teria que dicir eu. No, digo... Polo deixaron porque non usamos nada. Non sei. É que non sei por que está ali, pero xa a colmea xa hai máis dunha semana ou dúas que non está. Eu pensei que era pola carpa esa que poñen para as probas dos PCRs, pensei que era eso. Bueno. Digo, xa verdad. Que nos conta do procedimento de selección de operarios de limpieza viaria? Como mencionaba Sofía tamén, pois é algo que preocupa, queremos información e o expediente por escrito o acceso ao expediente, para ver que non está pasando nada extraño. Nada máis, gracias. Lidia. Sí, mira, están borradas las señales que indican prohibido aparcar en las... Prohibido aparcar en la zona los días de feria. Por ejemplo, en la Julio Rodríguez Soto están tachados con pintura gris. Entonces, lo que queríamos saber era si se van a volver a poner de manera como deben de estar. Más que nada porque días antes, previos a lo que son las ferias, la gente no sabe si puede o no aparcar allí. Al día siguiente, si deja el coche aparcado, pues cuando llega no está. Ya no vamos a preguntar de quién fue la idea lo del banco mirando a la pared. Eso ya lo dejamos así, pero sí queremos saber si lo van a dejar así o si lo van a modificar, más que nada. En la avenida del Balneario, a la altura de la calle Brasil, justo por donde subimos para nuestra casa, hay un burato y lo que indica que está allí, pues prácticamente no se ve hasta que estás prácticamente encima de él. Pedirles que por favor si pueden poner alguna señalización que se vea mejor para evitar accidentes. Nos dicen muchos vecinos que las papeleras de basura, las papeleras de basura en el parque están repletas de mascarillas y cosas así. Entonces pedimos de que si no son capaces de limpiarlas, pues retirar las papeleras, porque estamos viviendo en un momento que la contaminación es peor tener papeleras allí y que estén llenas de mascarillas, guantes y cosas así,
que si no las pueden limpiar, pues mira, poner en la entrada del parque, en la salida, pues contenedores, que eso sí que se puedan limpiar. limpian todos los días, sí. ¿Perdón? Creo que se limpian todos los días, ¿no? Digo, a lo mejor es una zona que se les pasó, ¿eh? Yo le digo lo que ¿Qué nos, zona es? No sabes. no lo que nos comunican, entonces eso, de que si no se pueden limpiar... ¿Qué zona? Porque ellos están haciendo el recorrido. Incluso hay zonas que es difícil acceso y van donde está el mirador, que lo ves, donde Sí. está el... Sobre todo de que, a ver, yo entiendo de que si no se puede limpiar, pues mira, es responsabilidad de la gente no tirarlas y ya ves que está lleno el contenedor, pero por si acaso. Pedimos, Diego, por favor, ese informe que dices que tenéis con el virólogo, que dice de que no se pueden abrir los... En el debate de los parques te pregunté que si había un informe y me dijiste que sí. Tú hablaste con él, pero no hay informe. Pero puede hacerse un informe conforme sí se pueden celebrar las jornadas y todo esto, pero no lo de los parques. Solamente si se puede, si no... Sí, sí. ¿Qué fue del convenio con Protección Civil aprobado en este año? ¿Cuándo se va a comenzar a aplicar? Pues cuando... Bueno, Rogamos que se saquen cuanto antes las convocatorias para la ayuda de material escolar, más que nada para que lo tengáis en cuenta. Igualmente rogamos que se saquen cuanto antes las ayudas para las AMPAs, para que éstas puedan pensar con tiempo los proyectos que van a hacer y poderlos plantear. Rogamos, y esto de las AMPAs lo decimos más que nada, pues porque ya va a ser complicado lo que es el inicio de las clases, pues que tengan un tiempo. Rogamos igualmente que se firmen todos los convenios pendientes, aprobados ya sus gastos, como es el de la Cruz Roja, el de Cáritas y el ya mencionado de Protección Civil. Y esto lo decimos pues para que no vaya a pasar lo que ya se pasó con los gastos aprobados en el 2019, en el caso de 20.000 euros para los vecinos de Custoya, que iban a poder actualizar el servicio de agua, ahora se les dice de que ese dinero no está, y pedimos de que, por ejemplo, encarecidamente pedimos que a estos vecinos se les trate pues como tiene que ser y se le pues subsidie un poco lo que es el gasto que tuvieron que asumir y además que puedan rematar el proyecto que ya tenían previsto. Rogamos que cuanto antes se pongan en contacto, Diego, por favor, con las agrupaciones tanto culturales como deportivas que tienen ya unas subvenciones directas asignadas para saber si esas actividades se van a realizar o no, porque ese dinero, si no se van a realizar, se puede tener en cuenta para la segunda fase de las ayudas. Algunas agrupaciones deportivas, como es el Sporting Carballino, pues renunció a parte de ellas. Se debe revisar cada una de ellas minuciosamente y también a la hora de la justificación ser lo más rigurosos y solidarios con las asociaciones que sí se atreven a realizar actividades. Otras, por ejemplo, como la subida de la saleta, no sabemos si se le informó a las personas que lo organizan de que no tienen la subvención asignada. Más que nada... no lo saben. ¿No? Ya lo saben, vale. Más que ahora están dándole vueltas que quieren hacerlo. Sí, más que nada porque hemos visto en las redes sociales y todo esto que quieren realizarla. Exactamente. Más que nada decirle, mira, ya la subvención se os quitó, no la tenéis. Entonces... No, bueno, ya se puede dar... Se puede hacer de otra manera, pero que sepan más o menos. Sí, ya lo sé, más que nada. Volvemos a preguntar cuándo se va a abrir, se va a constituir la Comisión Municipal del COVID, tal y como se aprobó, porque vemos que es sumamente importante para la toma de decisiones de todas estas cosas, como abrir los parques, las jornadas y todo eso, tener una comisión que ya nos diga todo, pues sí o no. Nos gustaría saber si existe ya un avance del proyecto de el posible proyecto de la Casa de la Juventud, pero en la estación de autobuses, que se había acordado con el técnico municipal hacerlo, y si existe, pues que se nos deje verlo, más que nada. No sabemos nada de si necesitáis o no el despacho que tenemos a disposición del Partido Popular aquí en el Ayuntamiento para vuestro uso. Sabéis que si lo necesitáis, nada más tenéis que decirnos. Pero también recordamos que de momento sigue ahí el BNG y que no hay manera de sacarlo. Yo creo que se van a atar ahí dentro, más que nada para que lo sepan de poder hacerlo. Les recordamos que, por ejemplo, es cierto, es que lo ponemos a disposición vuestra, pero que en realidad lo está usando el BNG. Les recordamos que parques infantiles como el de Mudelo, por ejemplo, que aunque no se vayan a abrir por las razones que ustedes han dicho, tenerlos limpios, porque el día que se vayan a abrir no vamos a ver ni dónde están los parques, entonces tenerlos limpios.
Nos gustaría saber por qué mientras estuvimos todos confinados se desinfectaba prácticamente día sí, día no, calles como la nuestra, la calle Brasil, que no son muy transitadas, tanto por Protección Civil o por el grupo municipal de emergencia. ¿Por qué ahora que estamos todos fuera, que es cuando más se necesita, no se puede volver a poner en práctica la desinfección? Yo creo que sería beneficioso para todos, de que se vuelva a tomar el plan de desinfección que tenían mientras estuvimos todos cerrados. Nos ha llegado también la queja de los vecinos de Mesego, que tienen allí el problema de solares llenos de basura, de residuos, el problema de las ratas. Sabemos que también han presentado denuncia en el ayuntamiento y han hecho también una denuncia pública. Y nosotros denunciamos al... Exactamente, lo que quería saber es si ya ustedes comenzaron a tramitar esto de denunciar a los propietarios, porque sabemos de que es un problema de que los propietarios tienen que limpiar y si no, el ayuntamiento tomar medidas. Entonces, si están tomando medidas, más que nada porque también esto es un foco de contaminación y ya tenemos lo que tenemos con lo que estamos viviendo. Y, Diego, preguntamos si se van a comprar los filtros de los aire acondicionados tanto del auditorio como de la Casa de la Cultura. Los filtros del aire acondicionado el aire acondicionado no se puede utilizar hasta que no tengan esos filtros por el problema del COVID. Entonces, si se tiene previsto comprar esos filtros o si ya se pidieron o qué, porque no se puede utilizar ni como aire acondicionado ni como calefacción. No se ha pedido, pero se tiene previsto pedirlo. No se tiene previsto pedirlo. Pues sería bueno, más que nada porque... No, pero es un problema de que mueve el aire. Sí, no, es un sistema que ya hablamos con... Diego me lo comentó, de que es un problema de que no se puede... Hasta que no se tenga eso, no se pueden utilizar. No, yo no dije nada de filtros. No, el problema Cuando es que fueron las al mover el elecciones, ¿te al mover acuerdas? el aire se mueve el virus, ¿entiendes? Exactamente, pero en el día de las no, elecciones me comentaste de que había un problema de los filtros, de que no se podía encender. No, me entendiste. Más que nada de que si puede haber algo de que se pueda utilizar y encenderlo. Ahora tenemos el problema de calor, en invierno tendremos el problema del frío. Entonces, de momento, nada. Vale. Sí. Bueno, tema de terrazas. Non sei que é o que tendes previsto. Eu comprendo que a situación actual provoca que ao mellor os hosteleiros abusen un pouco do número de mesas e sinceramente non me parece mal. Pero se o facedes, que puedan facer todos, non? O sea, estamos vendo un caso de un exceso de número de mesas. Habías dito que iban ter as placas dicindo o número de mesas cada terraza, que xa estaban antes do COVID, se non o recordo mal, non? Bueno, pois quizás non é o momento máis axeitado ahora para poñelo, pero bueno... No, por eso digo, o sea, se o poñedes para todo o mundo ou non o poñades, pero tamén eu sei que hai xente que está cumplindo estrictamente co que teñen asignado e ben co do lado triplica. Pois postos a incumplir, que incumplan todos ou que non incumpla ningún, non? Pareceme o máis xusto, non? Non sei como está a situación co centro comercial aberto. Habíamos quedado tamén en maio de esa subvención para facer esa plataforma. Sei que depende diles, pero tamén depende do Concello, non? En todo caso, sería convinte convocar a mesa de comercio para falar desta cuestión. Que máis? Pois tamén pedimos, isto xa pedimos de que era o tema precisamente polo tempo que pasa, non? O sea, queremos saber que concelleiros ou concelleiras manipularon ou usaron calquer tipo de padrón municipal e que coste o protocolo validado por o personal por responsables de protección de datos. Xa pedimos varias veces, non sei en que está. Gustaríanos tamén saber que está pasando con esas oposicións ou con ese concurso para traballar no Concello no servizo de limpeza, que hubo varias denuncias públicas. Non sabemos cal é a situación actual, sobre todo se existen ou non existen reclamacións e se están tramitando e en que consisten esas reclamacións. Ben, tamén pedimos a relación de todo o material para combatir o COVID-19 que foi entregado por outras administracións ao Concello do Carballiño. Tampouco temos a día de hoxe, non? Solicitamos xa reiteradamente e rogamos porque creemos que é un tema que ten moita importancia, que unha vez aprobada que xa entrou en vigor a ordenanza de emerxencia social, se teña esa reunión con Cruz Roxa, con Cáritas, para explicarlle cal é, en que consiste esta ordenanza e cando se poden dirixir ao Concello, non? Pero tamén é importante que fagades unha divulgación pública de que a xente sepa que existen estas axudas que se poden acoller a eles, non?
Ben, tampouco, bueno, este é un tema generalizado, vamos, o sea, temos sin aprobar o reglamento de organización municipal. Eu sempre recordo que no primer pleno que existín eu dixeronnos que para o siguiente estaba. Pois non está, levamos ano e pico, non? Entonces, sería conveniente facelo porque aclararía moitos temas e nos axudaría a todos a que este pleno e que o Concello, en definitiva, funcionara mellor. Pero o que vos decíamos que non se nos está dando non se nos informa sobre licencias de obras maiores ni menores, asuntos da Comisión de Goberno que hasta agora, ou hasta estes últimos anos, facíase, non? Informábase a oposición deso. Bueno, tamén queremos saber que é o que está pasando coas denuncias por incumprimento de horarios dos locais. Xa vos preguntamos que nos dieras algunha explicación de por que viñan denuncias do ano 18 que están a chegar agora. Non sabemos se agora tamén existen expedientes abertos e oín a Diego durante o pleno que multaron, non sei se é por incumprimento de horarios ou por incumprimento de medidas de separación, por incumprimento de protocolos. Horario, foro e... Daría lugar a unha situación curiosa, o sea, que unha multa de hora do mes de abril xa estuvera tramitada e unha de julio, agosto, setembro do ano 18 todavía este sendo notificada. Son cousas curiosas, non? En outro orden de cousas, falta unha farola na Rúa dos Canteiros, non sei se tendes conocimento desto, que está cerca dos contenedores. A Rúa Aquilino Sánchez volve ter afundimentos. Ademais, no sitio que xa foi reparado. Entendo que isto entrou dentro da garantía, non sei se vos dirixistes á empresa para reclamarlle que o arranxen ou non. Os afundimentos da avenida do Balneario, xa unha cousa que un día exista un burato, unha fosa, pero isto é unha cuestión xa sistémica que tendes que buscar unha solución definitiva para iso. Pois houbera sido o ideal que nas calles que baixan a avenida do Balneario se houbera deixado separado, como decían, ou como decíamos o grupo da oposición, as aguas pluviales e poder conectarlas ahora, porque ahora estamos co tema da avenida do Balneario e probablemente vai haber que tomar algunha medida nesa calle, non? Non, digo que o problema é que ali está todo, non hai colector, está todo feito. No, claro, por isso. É unha obra grande, digo. Claro, non, sei que é unha obra grande. Hai que coller desde arriba toda a avenida. Claro, sei que vai ser unha obra grande, pero o certo é que esta última obra que se fixo das calles... Foi de superficie, hacer as bonitas e tal, pero non se lle tocou as tripas. Claro. Non, por iso digo, e agora o que se fixo nas calles que baixan ao balneario tamén, ao non separar as pluviais, porque despois non había colector abaixo, vai provocar que agora cando fagamos a avenida do balneario teñamos o mesmo problema porque non recolle. Non, están separadas, Ricardo. Pero como están separadas? Que é unha mentira como unha casa. Me dixemos de Viacua, que en Telefónica sale un... No, digo as que baixan, as calles que baixan... Están separadas as do balneario, sei, porque discutín contigo en pleno. Discutirme que tú dicías que non estaban separadas no balneario, pero as baixantes non. Por eso non te topei sentido que non separaran as baixantes, porque había conectores abaixo para separadas. Ricardo, sí. Vale. Tendes que ir sacando xa as convocatorias das escolas deportivas, independentemente do que pode pasar para o ano, que non se formen esas escolas. Habíamos falado aquí dese tema de facelo con tempo e facelo para que non se formen as escolas que se forman todos os anos, non? Bueno, sobre ese tema tamén habíades quedado de facer unha liquidación para a devolución daqueles que habían pagado todo o ano. Habíamos quedado tamén na cuestión impositiva. Non sei como tendes, se vades facer. Sería tamén bon momento incluso compensarlo co deste ano evitando máis problemas para o Concello con devolucións. Queremos saber tamén que pasa co Camiño dos Arrieiros, xa non insisto porque xa o dixeron. É un tema novo que xurdiu esta semana ou a pasada, que é a existencia de unha denuncia contra un axente da Policía Local. Queríamos saber se se van tomar medidas ou non se van tomar medidas, porque os feitos da acusación son moi graves. Supoño que tendes conocimento, non sei, o tema de personal. Vades tomar algunha medida? Vades personarvos no xulgado? Como? Antes de ese auxiliar de policía.
Que os feitos son anteriores. Sí, no, pero si non o discuto, digo, si tendes a información para saber si é conveniente ou non é conveniente suspendelo ou non suspendelo. Vale, eu non teño conocemento de nada dese tema e non prexuzgo nada, pero sí sería conveniente ter a información, non, por parte do Concello. Que vos comentaremos cando teñamos... Cando teñades a información, se estás traballando, pareceme correcto. Pois non hai nada máis, sí. Vale, pois moitas gracias. Pasar un bo verao. Igualmente.